Bueno, mucha lucha, vinte para acá. Que me perdone, morda, presentaches unha promesa do rap, como é aí, pero xa aquí está aí arriba. Está triunfando, está aí arriba. Pero esta semana tamén nos traes algúns amigos que se dedican a isto da música, non? Andan buscando artistas por Galicia. Sí. E quen son? Son Cenzar. Cenzar. Vamos a dar un aplauso para que saia. Son de Cerceda. Bueno, Cenzar de Cerceda, de Cerceda, de Meirama. Andan por aí por toda esa zona. Están empezando. Y están empezando porque levan desde o 87 tocando música. Y ven tocada. Son chavales fantásticos. Desde o ano 87 facendo 87 rock. iso é máis que o luar. Eles fan máis que luar, Máis que luar. Sí. Leva. Xa ven pa diante. Bueno, pues Boficha, onde está de Boficha? Meirama. Ven pa aquí, Boficha, aquí. De Meirama son. Este é o cantante, este é o Boficha. Moi boas, benvidos aquí. Así que vos encontraron mucha nucha, non? No, sí, bueno, encontrámonos no camiño tirado. Encontráronos eles a nós. Encontrámonos a nós. Levan desde o 87. Estaban eles antes que nacera nadie tocando a guitarra, xa estaban eles tocando. Estaban eles tocando. É que nos Pasando chobrado aquí. Nós vivimos moi cerquiña de Ardebullo. Iso é verdad. Sodes vecinos, claro. Somos case da casa, andamos por ali e coñecemos ben. Ven sempre. Vámonos a escoitar entón a esta xente que nos tous hoxe aquí. Mucha nucha de Ardebullo, cerca de Cedeira, Meirama, de Cedeira no, Cerceda, Meirama, por donde se move Ardebullo. Bueno, vamos para lá, escoiten a Cenzar. De Cedeira tamén son cerca. De Cedeira, claro, máis cerca que Alcalá de Henares. Un poquinho máis arriba, así. Bueno, escoiten a Cenzar, que hoxe nos traen ata aquí, mucha nucha. Veña, díate. Bravo por Cenzar, que esta noite nos trouxeron mucha nucha. Saúdos para Cerceda, para Meirama e toda esa... E Culleredo. Bueno, No, digo Culleredo porque...